Tranquila, Carmela, que xa vou agora para Lugo. Pásame para co, non te me quedes atrás. Que o de casar foi cousa dos dous, e o de descasar tamén o ser. Fui casar... Mais ben, foiche cousa de tua nai. Quería te emparellar como fose para botarte da casa. Que eu xa non as tiña todas comigo, pero pensando mellor, xa non vale a pena volver comezar. Volver comezar o que? Deus marrede. Ti consentiche. Fuches ti quen, no altar, con palabras moi agarimosas, consentiu que miña nai estivo calada, pasa para co. Que non che vai consentir na tua tolemia vai ser o don Bernardino. Con don Bernardino xa mañerei eu. Ti non eres ben. Ben estás ti. Marchas tornar a auga ao prado de Bustelo, botas toda a mañá, pero a auga para o noso prado non corre, sigue correndo para darme sinda. En riba está el ali coas vacas. Explícamo ti. Xa che dixen que polo camiño atopei con Tomé. Estivemos un anaco a contos, ata que me den conta era hora do xantar. A conto, sí, a mañá non amiga, pero no noso prado sen auga a erva non medra. Que non imos ter para seco, a ver que lle das de comer as vacas no inverno. E ti, a contos co Tomé? Cadroulle hoxe, muller, foi un despiste. Un despiste, sí. Temos a auga nós, e nosa martes, xoves e sábados. E non para darlle a esa lurpia todo o día e toda a noite. Non te preocupes, a auga xa queda tornada, xa corre polo prado, todo o día e toda a noite. E a pouco lle a chegar, pero ti non ves que o prado da Armesinda ten a erva vizosa e o noso está seco. Ti a contos con quen? Só sábelo ti, se cadrala tamén. Ti pasas todo o día indo cara a fonte a por auga. Se me descoido un pouco, carrexas na auga da fonte todo o día. Nunha casa fai falta auga para todo, para cociñar, para limpar, para darlle beber aos animais, para lavarse. Ainda que ti diso pouco entendes, que tes máis medo co lobo. Moi ben te explicas cando che convé. Xusto, se non teño auga na casa, malamente me podo amañar. Levoche dicindo dende que casamos que faga no pozo, e tiro dos xordos. Maña mesmo vou falar co poceiro de San Brís. Xa non me sirve, non te aguanto máis. Don Bernardino, Don Bernardino. Bos días, naitiña. Que tal estás? Estou mal e nerviosa. Logo, E logo vim detrás de vos polo camiño e sentíavos falar tan bravo, tan brutal, que non sei como vos pasa. a Carmela, que anda a chamar polo don Bernardino para que nos descase. Majados e demonios, descasarse. Eu non quero seguir casada con Xusto, Elsa. Pois se non queres, fai como queiras, Carmela. Pero a ver como tamaños. Ei, a ver, Carmela, que pasa? Que vos escoito falar algo alcoholizados? E iso nun matrimonio non está ben? Don Bernardino, vimos onde a vostede para que nos descase. E ainda cadra ben que apareceu por aquí, sen chamala, todo se xa dito, miña sogra, que foi a madriña. Sí, pero mira, eu fun a medriña e volvo a ser se non lle fai falta. Pero non me metas nestes conflitos porque eu non teño nada que ver con eles. Testí e ele. Vostede estaba ali o día da boda, e sabe tan ben como a mí como é o seu fillo. Sei ben como é o teu meu fillo. Pero sabes unha cousa? Que estou aprendendo moito como és ti. O matrimonio, Carmela, é un sacramento indisoluble. Sabédelo, a unión dun home cunha muller para levar vida xuntos, procrear e socorrerse mutuamente. Cando casastes, se estabades atentos e non estabades xa pensando noutras cousas, díxenvos que era ata que a morte vos separe. Iso xa se sabe que é así, don Bernardino. Pero a Carmela non yo entende. A ver, acougade, reflexionemos. E que Deus vos dé a luz. Vos viñestes, casastes porque quixestes, ninguén vos obrigou. Pero as cousas non van ben. É a min a luz que me dá Deus e que cada un vai a polo seu lado. Non fales así. Noso Señor Jesucristo instituiu o sagrado sacramento do matrimonio para que home e muller leven vida xuntos e traian fillos ao seo da Santa Madre Igrexa.
Non desacouguedes. Que todo se arranca. Fillos non os hai, nin leva pinta do saber. Cada vez, se non me deixas achegarme a ti. E que deixas se non te lavas? Como que non me lavo? Ainda máis facer deixar quedar mal diante de toda esta xente. Cando fase por parroquias, e a muda cámbiala unha vez ao mes, que non te deixas guiar por min. Pensas que con botar un pouco de auga a mañá na cara xa chega. Eu non é Elsa. Bueno, nesto teño que dar un pouco a razón. Porque eu xa yo teño dito, tampouco non me teño moito que facer. A ver. Parade aí. Aquí hai unha cuestión importante. Dicide. Vos... Vos consumastes? Porque se non consumastes non hai matrimonio. O primeiro día. Foi o primeiro que se lle acordou. Visto non visto, como un foguete. Entón consumación houboa, hai matrimonio. Se non hai outro impedimento, imposible descasar. O que Deus uniu pola súa graza, que non o separe o home. Pero vostede é un ministro de Deus, e algún poder para iso terá. Dito está, Carmela. Xa o di o refrán, antes de casar, débenlo pensar. Agora non ten remedio. Aprenderás, acougarás e amañarás. Tamén se di que ao casar non se pode ir con outras. E o xusto vais entender que o Hermesínto para de bustelo que dá gusto. Non torna auga e non habemos ter para seco. Mira que és teimuda. Non hai tal. E ti pasas toda a mañá e todo o día indo da casa cara a fonte e da fonte cara a casa, coa excusa para pasar diante da casa do agapito da casa nova. Ai, que me parecía a min, xa me parecía a min que te estaba conocendo un pouco mellor. E ti, miña filliña, non achoume unha muller dun home solo. Andrómenas o seu fillo. Mire, don Bernardino, vostedes case non se xa está. Se non sabe, digo eu como. Dito está, Carmela. Ata que a morte vos separe. Non hai descasamento posible. Parade tranquilamente. Sede fieis. Confiade o un no outro. E mirade de ter algún fillo, que unen moito ao matrimonio. É un dos principais motivos polos que casastes. É moi importante. Vide a misa todos os domingos e festas de gardar. E confesádevos, que o tedes moi descuidado. E así vos vai. Déixese de prédicas. Mire, digo eu como a facer. Colle un libro, ese que trae con vostede a valer. E o que leo para adiante na boda, agora leo para atrás. E xa está. Descasamos e cada un para a súa casa. Ai, Carmela, mirade de amañar. Non vos queda nada que aturar. Se non o quere facer vostede, deixeme a min, que para atrás non vai ser tan malo de ler. Ten un pouco de respeto a don Bernardino, Carmela. Xa che dixo que hai. Teremos que mirar algunha maneira de amañar. Pois se non pode ser boume. Pero ti mira, de que nunha semana o noso prado este igual que o da Hermesinda. Se non deixote e non me volves ver. Mira, unha cousa que te vou dicir. O de lavarse é un problema. Logo. É un problema moi grande, Elsa. Sí, pois ese vou cho quitar eu. Vou levalo para a miña casa 8 días. E vou no lavar cunha mangueira e unha escoba destas de berre das ceras que che vou deixar como un diamante. Tíralo, cabo dela. E mirade de amañar. Vide máis pola igrexa. E sobre todo que se confese, que iso axuda moito. E unha esmola penitencial tamén axuda, tamén. Non o esquezades. E ti, xusto, mira de cumprir algo mellor como me que. E lávate, cona. Non lle teñes medo a auga, recoiro. Miña nai, non hai tal. A Carmela non se sabía por onde mexaba ata que mexou. Como? Que dixeches? Vaite, malo! Non vai a ser que al rei de mamai lo conto.